Bueno, falar de pechar, ti sabes que poden estar só certos meses abertos o ano, só 3, de entre decembro e xuño. E claro, botando contas, agora mesmo terían que estar pechados. Pero vouche dar boas noticias. Moitos deles seguen abertos por permiso municipal que, pois, lles deixa haber un pouquiño máis de tempo a seguir coa súa actividade. Todo isto descubrino na guía Furanchín. Como te quedas? A modo, Sabes que é a guía Furanchín? Guía Furanchín? Sí. Como a Michelin? Efectivamente, pois como a Michelin, pero de furanchos. É a Biblia dos furanchos, para non perder detalle de todo o que pasa con respecto pois, a estes locais que son tan nosos e tan enxebres e que nos encantan tanto. Mira. Hola, pues mira, quería un vasín de auga, si pudiese ser, sí. Sí, un vasín de auga. Un vasín de auga, pero se está nun furancho. Pero, e logo nos furanchos non se pode beber auga. Sí, que beber viño. Pois non sei, pois vou con vos logo a ver que... Veña, vamos. Estou con Juan e con Lorena da guía Furanchín, verdade? Que estamos, sí? Claro, para quen non vos coñeza, a ver, que é a guía Furanchín? A maior guía de furanchos que hai no mundo. Nós temos un mapa interactivo na web na que podes mirar todos os furanchos e se miras o mapa, miras todo focalizado nas Rías Baixas. Que diferencia a un furancho de outro local de hostelería común, non sei, dime, Juan. O viño é deles. Para ter un furancho é necesario ter unha viña. E como non teñas viña, non hai furancho. Orixen é conseguir vender ese excedente de viño que non eran capaces de consumir e de eso sale o furancho. Nun furancho non se pode beber nada máis que non sea viño e auga se chapoñen gratis. Furanchos teñen un tempo limitado, non de que época a que época? Poden abrir desde o 1 de decembro hasta o 30 de xuño e con algunha excepción e con permiso poden abrir todo o mes de xullo. Estamos con Ramón, que é o dono daqui do furancho. A ver, contanos, cantas persoas poden pasar nun día como hoxe por este furancho? Bueno, hoxe fin de semana, pois eu que sei, pasarán 200, 300, non sei. E cantas racións tedes, cantas tapas tedes? Pois hai 5, hombre, algunhas valen doble, entonces 5 ou 7 tapas, sí. Cal é a raíña, a que máis piden? Pois empanadillas de grelos con tortilla de chorizo ou croquetas tamén. De onde vides? Nós vivimos en Vigo, eles viven en Francia e veñen todos os anos, entonces pois é típico, collemos a guía Furanchín, escollemos, este ano pois o primeiro que tocou foi este. Que tal a experiencia aquí neste furancho? Moi boa, a verdade, era a primeira vez que viñamos aquí e moi ben, a verdade. Como descubristes? A través da guía Furanchín, un perfil. Madriña, a que están liando os dous, de verdade, E claro, a min gustaríame coñecer un pouco o impacto que pode ter para un furancho como este, por exemplo, pois eso, a guía Furanchín. Que 100.000 persoas poidan mirar o que ti recomendas, os teus vídeos, facer un listado actualizado dos furanchos, o sea, trae moito impacto, sobre todo en xente xoven que é a que manexa as redes sociais. O furancho está de moda.